o Café Derby, como calquera cafetería, de vez en cando precisa como unha renovación. Ujú. Pensamos que a estas alturas xa o salto lóxico que tería que ter este lugar, pois sería un nivel ao que nós agora mesmo por distintos motivos non podemos chegar. Nós sempre soñamos con facer, bueno, con ter unha cafetería de verdade, xa para empezar, sería impresionante. Pero, bueno, con facer o Café Derby con a calidade pois máis audiovisual, por exemplo, con ter un espazo máis propio, non? Inda que é moi guai isto de ir rolando de bar en bar, e agora mesmo un pouco o que comentaba Nico, xa polas nosas vidas cada vez é máis complicado cadrar máis aló da vida laboral e persoal para facer estes programas, e logo que tampouco temos os recursos agora mesmo como para poder dar ese salto a nivel técnico. E antes que intentar facer unha temporada igual, incluso repetíndonos a nos mesmos, ou antes de intentar facer unha temporada que quizáis a metade por distintos motivos tiñamos que deixar, pois preferimos facer este enterro, esta festa, recibir todos os pésames chulísimos que nos están dando e, bueno, fa eso, facer unha festa e ter unha boa lembranza de todas as temporadas.